Eu entendo que necesitan xugar, pero non é o sitio. Esta porta está deformada polos balonazos? Os balonazos todo, claro. Bueno, un veciño chegou pola noite e tiña un balón encima da cama que entrou pola ventana. Miguel, ti tes aquí un negocio e tamén che chegan os balonazos. Tratamos de falar de bon rollo con eles, cos pais, ríense de nós, e algún padre que yo dixen, encima burlase de ti. Dice, es que también fuisteis a poner el negocio en un sitio. E claro, isto igual costa uns 3.000 euros arreglalo, Un día, un pai que iba cun neniño de uns 3 anos, o pobre neniño recibiu un balonazo que o tumbou. Eu alabo o autocontrol do pai. Porque xogan aí no césped, entonces pegan as bandeixas, as mesas, a xente maior, son nenos de 12, 13, 11, non son nenos pequenos, entonces teñen forza e estános afectando, sí. E encima, se tú dices algo e comentas a alguén dos pais ou os que están con eles, ainda teñen máis que dicir, Eu entendo que os nenos teñen que xogar, pero alguén ten que ser responsable deles.